Saudos, como están? Xa temos data definitiva para a apertura do Centro Comercial das Cancelas. Será o próximo 15 de novembro, coincidindo co arranque da campaña de Nadal. Así o anunciaron os responsables de Realia e de Carrefour no marco do 13º Congreso Español de Centros Comerciais que se celebra en Madrid. Mentres o macrocomplexo se promocionaba entre os profesionais do sector, os operarios daban os últimos retoques tanto o edificio como a urbanización do seu contorno. Na fachada xa se pode contemplar o rótulo co nome do centro comercial e no interior do edificio unhas 40 firmas traballan na posta a punto de outros tantos establecementos. Seguen tamén as obras nas dúas rotondas vinculadas ao centro comercial en Rodríguez de Biguri e na Rúa das Cancelas, proxectadas, como saben, para aliviar o tráfico na zona unha vez a gran superficie abra as súas portas. No centro comercial das Cancelas haberá, como xa saben, un hipermercado Carrefour e tendas de grandes cadeas como H&M, C&A, Cortefiel ou Primark. Imos agora ao Pazo de Raxoi. O voceiro do PSOE non está satisfeito nin moito menos cos resultados da xuntanza que mantiveron esta mesma semana o alcalde e o conselleiro de Medio Ambiente. Primeiro, porque entende Xosé Sánchez Bugallo que na reunión houbo grandes temas ausentes. E segundo, porque non coincide cas posturas manifestadas por Agustín Hernández e por Ángel Currás en relación a dúas grandes infraestructuras, a estación do AVE e a nova depuradora. O voceiro do PSOE quixo valorar hoxe a reunión que mantiveron esta semana o conselleiro de Infraestructuras e o alcalde de Santiago e fixo empezando polos temas ausentes. Xosé Sánchez Bugallo lamentou que Agustín Hernández non dera pasos en dous compromisos que asumiu hai máis dun ano, a construción da rotonda de acceso ao polígono do Tambre e o realoxo dos veciños do Banco do Pobre. Pero o concelleiro socialista tamén ten críticas para os temas que si estiveron presentes na reunión. Da intermodal, Sánchez Bugallo lamenta que Ángel Currás e o conselleiro reclamen agora diálogo para elixir o mellor proxecto, cando Xunta e Goberno local renunciaron a participar no xurado. Este conselleiro e esta consellería, o igual que o alcalde de Santiago e o Goberno Municipal de Santiago, boicotearon o xurado, negándose a participar nas reunións do xurado e negándose a participar na elección do mellor proxecto, resulta un pouco extraño que 14 meses despois digan que ora con diálogo habrá que elixir o mellor proxecto. Por suerte ou por desgracia, o xurado xa elixeu o mellor proxecto. Tampouco ve Sánchez Bugallo motivos para a satisfacción en relación á nova depuradora, por máis que o conselleiro anunciara a adxudicación da redacción do anteproxecto. O voceiro socialista lembra que cada vez que hai convocatoria electoral fálase de adiantos na EDAR. O único que si vemos é que a única garantía que probablemente teríamos de que as obras empecen no 2013 sería que haya eleccións dentro de outros 6 meses ou 9 meses para que o proxecto reciba un impulso. En calquer caso, nos seguimos vendo con gran preocupación todo este tema. E nos sorprende ver que o convenio no que se debe marcar a financiación vemos que aínda non está asignado. Xa noutra orde de cousas, Sánchez Bugallo referiuse á sentenza que desestima a demanda presentada polo PSOE polo nomeamento de novos altos cargos. O voceiro socialista lembrou que foi el mesmo quen anunciou o fallo hai xa máis de 2 meses, en resposta ás críticas que onte lanzaba na súa contra a concelleira do PP, Paula Prado. Ademais, Sánchez Bugallo segue convencido de que o xuíz se equivocou. O diga o xuez, ou diga que non diga, a realidade dos feitos é a seguinte. É que hai 4 anos, ou hai 2 anos, había un xefe de servicio de planeamento que cobraba o seu sueldo e exercía as funcións de xefe de servicio de planeamento. Ora hai un xefe de servicio de planeamento que cobra o seu sueldo e exerce as funcións. E hai outro que cobra o mesmo sueldo, pero que está na estación de autobuses sin ninguna función encomendada e sin nada que facer. Por último, Sánchez Bugallo anunciou que o PSOE levará ao próximo pleno unha proposición na que pide que se recuperen as axudas municipais para a compra de libros de texto e o programa de intercambio de libros que neste curso non funciona nalgúns centros. Pois da nova depuradora tamén falou hoxe o BNG. A concelleira Elvira Cienfuegos está convencida de que as obras non arrancarán en 2013, condición sine qua non para non perder os fondos europeos comprometidos, e que explicou a edil nacionalista cando o conselleiro Agustín Hernández anunciaba o outro día a adxudicación da redacción do anteproxecto a finais deste mesmo mes, recoñecía implicitamente
que a declaración de impacto ambiental da infraestrutura non estará ata ben entrado o ano que ven. O BNG non comparte o optimismo do conselleiro de Medio Ambiente cando anunciou no Pazo de Raxoi que a redacción do anteproxecto da nova depuradora de Santiago sería adxudicada o 26 deste mes e que explica Elvira Cienfuegos iso supón que a declaración de impacto ambiental non se poderá presentar ata ben entrado o ano que ven. Pero deixa clara unha cousa, o estudio de impacto ambiental non se publicará até o ano 2013. Non se publicará porque o estudio require un anteproxecto. E o 26 de setembro, segundo o conselleiro, adxudicarase a súa redacción, que ten un prazo de execución de 3 meses a contar despois de asinado o contrato. Ademais, a edil nacionalista lembra que hai aspectos da declaración de impacto ambiental que non se poden tratar ata ter listo o anteproxecto da obra, de xeito que non se poderá traballar en paralelo nos dous documentos, como asegurou o conselleiro. A todo iso, súmase o tempo que pase dende que se aprobe a declaración de impacto ambiental definitiva ata que se poidan licitar as obras e que podería rondar un ano. Así as cousas, Elvira Cienfuegos dá por feito que os traballos non arrancarán en 2013, a condición para que a Unión Europea financie a actuación. Por iso, o BNG interpreta o optimismo de Agustín Hernández dende unha óptica electoralista. Por unha parte, volver a despertar a esperanza nun momento en que xa están próximas as eleccións, a esperanza nunha obra reiteradamente demandada, e, por outra, sentar as bases para, se non gañan as eleccións, culpar os seguintes. Elvira Cienfuegos lembrou que os fondos comprometidos pola Unión Europea para a EDAR superan os 38 millóns de euros, cifra que dificilmente se poderá conseguir agora doutras administracións. En total, a depuradora está orzamentada en máis de 70 millóns de euros. Máis cousas, a primeiros de ano empezarán a instalarse unhas novas placas identificativas nos lugares máis emblemáticos da cidade. Esta acción está vinculada á ruta turística auspiciada polo Concello que leva por título o Santiago Oculto dos Peregrinos. O obxectivo é darlle a coñecer a turistas e a composteláns a historia da capital galega vinculada ao fenómeno xacobeo. Os recunchos máis representativos da historia xacobea de Compostela contarán con placas identificativas a partir do ano que ven. Será grazas ao traballo das concellarías de Cidade Histórica e Turismo que colaboran na nova ruta turística o Santiago Oculto dos Peregrinos. A través dunha guía que estará dispoñible en papel e tamén en formato digital, turistas e composteláns poderán coñecer aspectos descoñecidos da capital galega. Hace referencia a una serie de lugares de Santiago en relación directa no solamente a los edificios, sino a los usos, a las costumbres, al origen de los lugares, cómo se fueron formando, de 35 lugares determinados en lo que es Santiago de Compostela. Y la colaboración va a consistir en la colocación de 35 placas, que serán en metal. Son 35 os lugares que aparecen nesta guía que contarán cas placas que incorporan, ademais, un código QR, co que o visitante poderá obter todos os datos sobre o lugar a través do seu móvil. O custo da instalación das placas é de 8.000 euros. A guía está a disposición dos visitantes na oficina de turismo en galego, castelán e inglés. Por certo que Turismo está xa traballando noutra ruta, desta vez nocturna, centrada no Santiago máis misterioso. E Hostelería Compostela xa está a mans a obra na organización da quinta edición de Santiago Etapas. O prazo de inscripción ábrese o vindeiro luns e dende o colectivo agardan que todos os establecementos da cidade, asociados ou non, formen parte do evento que se vai celebrar do 26 de outubro ao 3 de novembro. Nalgo máis dun mes, Compostela volverá a ser a capital da cociña en miniatura grazas a unha nova edición do Santiago Etapas. Nesta ocasión é Hostelería Compostela a encargada da súa organización, na que colaboran outras institucións como o Concello. O prazo de inscripción do concurso estará aberto dende o vindeiro luns ata o 30 deste mes. O obxectivo é dinamizar o sector en temporada baixa e pôr en valor Santiago como destino enogastronómico. É un día moi importante para a Asociación de Hostelería porque é a primeira vez que a Hostelería Compostela organiza o Santiago Etapas. E organizo porque decide, digamos, asumir a promoción e a organización deste evento porque o considera de extraordinaria importancia para a dinamización económica do sector e para a divulgación da cultura do tapeo na cidade, non especialmente nunha época de temporada baixa e especialmente nun momento no que é moi necesario e non nos podíamos permitir o luxo de perder
un certame plenamente consolidado como este, un pouco ante o baleiro que quedou unha vez que Turismo de Santiago decide pois que non vai asumir a organización deste evento. O obxectivo final será superar as cifras da anterior edición na que participaron 60 bares e restaurantes nos que se serviron ata 30.000 tapas. O concurso vaise desenvolver durante 17 días, entre o 26 de outubro e o 11 de novembro. Os establecementos participantes poderán presentar ata 3 tapas distintas que se venderán a 2 euros. O prezo de inscripción para socios de Hostelería Compostela será de 50 euros e os locais non asociados terán que pagar 150 máis IVE. E a esta hora o Hostal dos Reis Católicos acolle o acto de entrega das medallas de ouro da cidade. Desta vez, a distinción é para o oftalmólogo Manuel Sánchez Salorio e a título póstumo pro que fora de Anda Catedral José Precedo. Antes deste acto, este mediodía, o alcalde de Santiago facía unha ofrenda floral na tumba do que fora de Anda Catedral. No acto simbólico celebrado no patio interior da Basílica, Ángel Currás estivo acompañado pola familia de Jesús Precedo, polo deán José María Díaz e por varios concelleiros do PP. O alcalde, compañeiro de traballo durante moitos anos de Precedo, non dubidou en salientar o gran espírito xacobeo do anterior deán. Es un acto simbólico de agradecimiento a don Jesús Precedo La Fuente, canónigo y deán que fue de esta catedral, profesor ilustre y compañero además mío durante muchos años en el Instituto Gelmírez y además una persona con una gran generosidad y con una gran entrega. Yo diría que evidentemente la seña de identidad de su vida fue la vocación jacobea. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural cargada de propostas para o seu tempo de lecer. Imos coñecer o que nos depara o tempo por os vindeiros días. É unha información que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá continuaremos baixo influencia anticiclónica, de xeito que os ceos estarán pouco anubrados e as temperaturas subirán de xeito lixeiro ata superar os 30 graus en moitos puntos de Galicia. Os ventos serán frouxos de dirección variable. No domingo os ceos estarán despexados e os ventos soprarán moi frouxos de dirección variable. As temperaturas mínimas subirán e as máximas poderían baixar lixeiramente. Para o luns agárdanse ceos con poucas nubes e temperaturas en cambios ou lixeiros descensos das máximas. Os ventos soprarán do nordés, frouxos en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos pouco anubrados ou despexados, entrando nubes altas ao final da xornada. As temperaturas irán en moderado ascenso e o vento será frouxo do leste pola mañá e de dirección variable o resto da xornada. Os ceos presentarán alternancia de nubes e claros no domingo e o vento soprará frouxo e variable durante toda a xornada. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán en moderado descenso. Pero o luns agárdanse intervalos de nubes altas que alternarán con momentos moi despexados. O vento soprará frouxo de dirección variable.
As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán en lixeiro descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Nos regresamos con máis información o próximo luns a partir das 8:30 da tarde. Desfruten da fin de semana.